Estamos aquí na famosa obra de Maceda, digo famosa por todos os problemas que está xerando. Fai un ano comezábase esta obra e nós cando chegamos ao Concello no mes de xuño sabíamos as deficiencias que existían, por eso nos puxamos en contacto ca Axencia Galega de Infraestructuras en Ourense para comentar estas problemáticas. Tras pasar o verán e non ter ningunha solución, vimos que chegadas as chuvias de setembro, os problemas dos que nós falábamos apareceron, empezaron a inundarse os locales daqui do centro de Maceda polos propios baños. A partir de aí comezou unha nova obra faraónica que está facendo a Xunta de Galicia para solucionar este problema, pero a realidade é que do proxecto original, que é o que está xerando bastantes problemas, non temos ningunha resposta a día de hoxe. Un ano despois seguimos cas rúas levantadas e sin aceras, o que está xerando un montón de problemáticas para que a xente do noso concello poda vir por aquí e pasear polo centro de Maceda. Esta rúa non deixa de ser o centro neurálxico da vila de Maceda. O que está xerando tamén que os hosteleiros e os comerciantes vexan cada vez máis complicado seguir abertos. Pedimos á Xunta que nos dé unha solución inmediatamente, non podemos seguir esperando semana tras semana, mes tras mes, a que nos aparezca unha solución do día para a mañá. Temos que traballar todos para que isto se solucione e Maceda deixe de sufrir todas estas consecuencias.